Para poder emigrar daquelas normalmente había que ir pro Instituto de Emigración, pero eu tiña uns familiares alá, emigrei para Suiza, tiña uns familiares alá e fun como turista. Fun un sin papeles tamén. Fun como turista porque normalmente ali o que iban por emigración tiñan que ir para servicios, ou ben para limpiar cristales, ou para facer servizo por ali. E eu traballara un pouco de electricista por aquí, entón queríame emplear no oficio, e cheguei ali e fun a unha empresa, fun a dúas, nunha non me colleron porque non tiña permiso para extranjeros, e noutra colleronme, pero tuve que esperar un mes que me fixeron contrato. E eu estaba ali na casa dos familiares, constaba de que estaba en Francia. Digo, non, estou en Francia, aí no hotel en San Luis, no hotel Agare, porque eu estaba en Suiza. Estou en Francia. E depois, iso o contrato, cada un donde mandamos, iso o contrato avisan a este señor que ven comigo, cando teñan, ven a buscar el, efectivamente. Eu estaba na casa do señor.